O Concello de Vilagarcía solicitará finalmente un préstamo de 4,1 millóns de euros. Os votos a favor de PSOE, BNG e Esquerda Unida deron luz verde á contratación, que contou coa oposición do Partido Popular. Os cartos destinaránse a diferentes investimentos, entre eles a compra dun terreo para construir unha residencia de maiores pública na vila. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas da xornada en titulares. O Grupo Especial de Artefactos da Garda Civil desactiva en Padrón un proxectil de artillería da Garda Civil. A munición foi atopada por casualidade por un particular na súa vivenda de Quintáns. A Xunta destina fondos a un proxecto dirixido a preparar a acuicultura fronte ao cambio climático. Está a ser desenvolvido por varias empresas e centros de investigación, entre eles Pescanova Biomarine Center no Grove. A Consellería do Mar visitou a fábrica de Gealsa no Bodión. Alí a responsable autonómica destacou o peso estratégico da compañía como un dos referentes da cadea marindustria en Galicia. A tortilla máis grande do mundo farase en Sanxenxo. Será o vindeiro 5 de agosto e non entrará en polémicas. A metade farase sen cebola, a outra con cebolas cultivadas en Sanxenxo. Cabo de Cruz acolle este sábado a cuarta bandeira Barbanza Arousa. A proba comezará a partir das 6:15 da tarde. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos a información sobre o préstamo que o Concello de Vilagarcía aprobou hoxe en pleno. Xa lle lo contábamos, en Vilagarcía luz verde a solicitude dun préstamo por valor de 4,1 millóns de euros. Os votos de PSOE, BNG e Esquerda Unida permitiron sacar adiante a medida que só contou coa oposición do Partido Popular. Os partidos de Esquerda recordaron que unha parte importante destes cartos destinarase á compra dun terreo para construir unha residencia pública de maiores, equipamento do que Vilagarcía carece na actualidade. Tamén contempla outros investimentos como máis de medio millón de euros pro plan de asfaltados, 600.000 pro primeiro pago das obras da futura depuradora da vila e partidas para a demolición das naves do ramal, a reforma do baixo mercado nos Duráns para destinar ao Departamento de Servizos Sociais e a mellora de infraestructuras deportivas. Pola súa banda, pros populares, a decisión de contratar este préstamo supón hipotecar as arcas municipais para as vindeiras corporacións. Insistimos e o dixemos moitas veces, o problema non é en que se endebeda un concello, sino en que se endebeda. E para nós non sería de recibo pois pedir un crédito para outras cousas, pero si o é a hora de atender unha necesidade perentoria. Insisto, deberíamos de ser conscientes que a maior necesidade que vai ter este concello nos vindeiros anos son infraestructuras de índole social para as persoas maiores, porque o envellecemento poblacional é un feito, todos os que estamos aquí vamos a necesitalo. Con fondos propios do concello é imposible abranguer todas as actuacións de investimento que a portavoz do Goberno Municipal acaba de enumerar. E a partir de hoxe estaremos vixiantes de que se cumpla co prometido e que, polo tanto, vexamos polo menos ese primeiro paso desa residencia de maiores. Bueno, que quiero aclarar, la compra del terreno no quiere decir que ya se vaya a hacer la residencia, porque eso no es nada, que la residencia vaya a estar allí. Es para un terreno. El préstamo de 4,1 millones que el Gobierno ha incluido en el presupuesto de este año nos parece una sangría para las arcas municipales. Es una operación absolutamente innecesaria que únicamente responde a intereses electorales y a las urgencias políticas del Gobierno local de Alberto Varela y sus socios del BNG Izquierda Unida. Sabe cal é o orzamento que puxo en riba a Xunta de Galicia para 313 concellos de Galicia? 17 millóns de euros. Creo que con eso se poden facer moitísimas residencias e moitísimos centros de día. O que é para botarse a chorar é que o Partido Popular de aquí de Vilagarcía sempre, en vez de defender os intereses desta cidade ou incluso os de Galicia en xeral, sempre lle intentan lavar a cara
á Consellería de turno da Xunta de Galicia. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. A Garda Civil informou da neutralización en Padrón dun artefacto explosivo da Guerra Civil. Foi un particular o que deu a voz de alarma tras localizalo na súa vivenda situada no lugar de Quintáns. Foi necesaria a intervención do Grupo Especial de Desactivación de Artefactos Explosivos. Segundo confirmaron fontes do Instituto Armado, tratábase dun proxectil de artillería do calibre 37 mm con vaina de latón, correspondente á munición anticarro empregada durante a Guerra Civil entre os anos 1936 e 1939. Pontevedra sumará 248 novas vivendas ao seu parque inmobiliario. A Xunta de Goberno local deu hoxe luz verde a solicitude de licenza para construir 2 novos edificios na avenida de Eduardo Pondal. O proxecto conta cun investimento superior aos 20 millóns de euros. O que quero resaltar é que se sigue construindo en Pontevedra, non? E a un ritmo maior que hai uns anos, polo tanto aumenta o parque de vivenda. Ao lado deso está o aumento da actividade económica, porque esta é unha obra moi importante, cun volumen de inversión importante, e que eu agardo que axude a descensionar o mercado da vivenda, non? Esta construción permitirá completar a maza delimitada polas rúas 12 de novembro, Teixoeira, Poza dos Canos e Barreiriñas. Un dos edificios contará con 111 vivendas distribuídas en 4 portais. O proxecto acada os 30.104 metros cadrados de superficie construída, con 4 plantas soterradas destinadas a garaxes, rochos e instalacións. Terá planta baixa e diferentes alturas en función da rúa. 4 plantas cara a vía peonil de Barreiriñas e 6 cara a rúa Teixoeira. Ofertará 2 estudos, 12 vivendas dun dormitorio, 42 de 2, 38 de 3 e 17 de 4 dormitorios. Disporá ademais de 225 prazas de aparcadoiro e 126 rochos. En canto ao segundo edificio, contará con 137 vivendas e terá unha superficie construída de 32.400 metros cadrados. A estrutura será semellante a do outro inmoble, 4 plantas soterradas e alturas diferentes segundo a orientación, con baixo máis 4 e baixo cuberta cara a Barreiriñas e baixo máis 6 plantas e baixo cuberta cara ás rúas 12 de novembro e Teixoeira. Ademais, contará cunha piscina comunitaria na zona verde interior. En Boiro, o bo ritmo das obras de rehabilitación integral que se están a levar a cabo actualmente na Casa da Cultura da Cachada fan pensar o equipo de goberno no cumprimento dos prazos e que o groso da actuación poida estar finalizada xa a finais de ano. As obras, cun orzamento duns 3,6 millóns de euros, contan con financiamento do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible e o Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana mediante o PIREP local. Acompañamos ao alcalde José Ramón Romero e a concelleira de Cultura María Outeiral na visita que esta mañá realizaban á Casa de Cultura da Cachada para supervisar a marcha das obras. Xunto ao arquitecto municipal e a responsables da empresa que executa a actuación, puideron comprobar de primeira man o avance dos traballos que suporán a rehabilitación integral do inmoble. As obras complexas de toda a edificación xa están solventadas e, agora o tipo de obra e o tipo de realización que temos que realizar son obras moi fáciles e de rápida ejecución. Pasada esta parte que era, digamos, técnicamente la de más complejidad, pues todo lo que va a ser el soporte de la grade, la estructura metálica que posee, la parte nueva con la vieja, pues el avance de los trabajos ha tenido un buen ritmo. Puede verse también que las fachadas exteriores están ya en ejecución, están a más de un 60%.
Tanto o alcalde como a concelleira de Cultura destacaron a importancia desta actuación, que permitirá poder contar cunha infraestructura que situará o municipio no primeiro nivel das programacións culturais. É esperada para nós porque é importante, porque nos últimos anos non podíamos ter a programación desexada porque pola envergadura dos artistas estábamos moi limitados porque o escenario quedaba moi pequeno e o aforo era moi limitado. Nos estamos deseando que se acabe esta obra porque Boiro se merece unha programación cultural de altura porque medramos moitísimo en ese sentido e creemos que isto nos vai a dar a oportunidade de estar competindo cas grandes cidades de Galicia. A obra, cun orzamento de 3,6 millóns de euros, conta co financiamento do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible e o Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana, mediante o PIREP local. A Xunta de Galicia impulsa a investigación no eido da acuicultura galega para a súa aplicación industrial. A través do programa Nexos, a Administración Autonómica está a financiar un proxecto de I+D+I para que o sector acuícola se prepare para afrontar os retos do cambio climático. Hoxe o conselleiro de Educación visitou unha das empresas que forman parte deste proxecto Mitaqua, Nueva Pescanova Biomarine Center, no Grove. O programa Nexos ten como objetivo precisamente que as empresas investiguen, desenvolvan dentro do seu interior, dentro das propias empresas, se desenvolvan proxectos de investigación que posteriormente se poidan aplicar, se poidan desenvolver e se neden innovación e mellora dos procesos productivos, porque temos que ser conscientes ao final que a vida dunha empresa é tremendamente competitiva e é necesario estar, como soe dicirse, sempre a última para poder competir nun mercados cada vez máis abertos, cada vez máis complexos. E para isto é necesario ser capaces de mellorar os procesos productivos, aportar innovación e aportar, por suposto, investigación en base ás potencialidades de cada unha das empresas. Como los cambios que son tan intensos, tan rápidos y tan difíciles de predecir, nosotros hemos pensado y hemos diseñado, en colaboración con las empresas, modelos que están diseñados para predecir qué es lo que va a pasar y buscar las herramientas que nos permitan buscar soluciones para prevenir esas posibles deficiencias o esos posibles problemas que van a ocurrir en el futuro, que vienen asociados fundamentalmente al incremento de la temperatura dentro del agua que ya hemos detectado en los últimos años. Xunto a Nueva Pescanova Biomarine Center forman parte tamén deste proxecto Mitaqua, Sisole Acuicultura e Neutro Applications. Ademais, participan dous organismos de investigación con ampla experiencia investigadora neste ámbito. O Centro Tecnolóxico do Clúster da Acuicultura, cun equipo investigador especializado en biotecnoloxía acuícola e mariña, e o Grupo de Investigación en Bioloxía Evolutiva da Universidade da Coruña, cuxos laboratorios se atopan no Centro de Investigación Científica Avanzada, un dos 10 centros de excelencia que conforman a rede CIGUS da Xunta de Galicia. No marco desta iniciativa buscan combinar tecnoloxías para obter solucións innovadoras e sostibles a longo prazo que permitan fortalecer a actividade acuícola e que sexan aplicables e eficaces a nivel industrial. Aplican un punto de vista multidisciplinar, combinando perspectivas ambientais, biolóxicas, económicas e sociais. O proxecto Mitaqua centrase en desenvolver un programa de bioseguridade pro monitoreo de patóxenos potenciais que permita estimar as ameazas para as especies cultivadas na actualidade. Tamén traballa en identificar pensos resilientes e ingredientes funcionais que axuden os peixes a aclimatarse mellor ás situacións de estrés térmico e a adaptarse aos períodos de alta temperatura da auga. Ademais, os socios do proxecto crearán novos protocolos de cría que axuden a xestionar a produción con maior benestar das especies criadas e deseñarán sistemas de recirculación para a acuicultura mariña. O custo total deste proxecto supera os 680.000 euros, dos que a Consellería chega ao 60%. A conselleira do Mar visitaba tamén esta mañá as instalacións de Gealsa no Bodión. A visita tiña como principal finalidade coñecer os novos proxectos e os investimentos que ten en marcha a firma, unha das principais produtoras de conservas a nivel mundial.
acompañada da dirección da empresa, do alcalde Xosé Ramón Romero e do director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Isaac Rosón. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, realizou esta mañá unha visita institucional á fábrica principal de Gealsa, emprazada no Bodión. Durante a visita, a responsable autonómica tivo ocasión de coñecer o día a día da firma, os seus procesos produtivos e tamén os principais proxectos que está a desenvolver actualmente a empresa, unha das líderes mundiais na produción de conservas. Durante o percorrido que realizou polas instalacións, a conselleira coñeceu tamén os avances das novas instalacións e os investimentos que a compañía está a realizar, enmarcadas na súa estrategia de crecemento, modernización e mellora continua. Segundo informaron fontes da propia conserveira, estas actuacións permitiralles reforzar a súa capacidade industrial, incorporar novas tecnoloxías e avanzar en eficiencia e sostenibilidade. Ao tempo que consolidan tamén a súa aposta por Galicia, como un dos territorios estratéxicos para o desenvolvemento da súa actividade. Neste sentido, cabe lembrar que Gealsa destinou nestes últimos anos uns 40 millóns de euros a diversos investimentos, dos que máis do 75% foron a parar ás súas plantas en Galicia. A Xunta de Galicia convoca nos meses de setembro, outubro e novembro os actos expropiatorios para executar unha senda na estrada autonómica a C550 o seu paso por Outes. A Axencia Galega de Infraestructuras publicou no DOGA a convocatoria para a redacción das actas previas á ocupación que terá lugar o 30 de setembro e o 1 de outubro no Salón de Plenos do Concello entre as 10 e a 1. A formalización das actas desenvolverase os días 24 e 25 de novembro no mesmo horario e localización. O proxecto, cun investimento de 1,3 millóns de euros, permitirá habilitar un itinerario mixto de máis de 2 kilómetros para mellorar a mobilidade e garantir a seguridade no treito comprendido entre o cruceiro de Roo e o núcleo urbano. Tempo para a publicidade, non marchen. Ribeira presenta unha nova edición da Mostra de Teatro que este ano dá un salto de calidade coa incorporación dunha compañía internacional. Xunto cos belgas Okidok completan o cartel unha produción nacional e outras 11 galegas con ampla representación do talento local. O 2 de setembro sairán a venda as entradas para a Mostra de Teatro de Ribeira, que este ano dará o salto ao panorama internacional cunha compañía belga, así como unha produción nacional coa actriz María Galeana. Estas dúas funcións súmanse a outras 11 obras galegas. En esta ocasión, pois vamos a apostar de novo pola cultura, a diversión e o entretenimento con 13 obras de teatro de diversas categorías. E vai a ter cabida tamén pois unha non só da escena galega, sino tamén da escena nacional e ademais unha dentro da escena internacional. Todas as funcións desenvolveránse no Auditorio Municipal os venres ás 9:15, dende o 25 de setembro ata o 18 de decembro, cando o Grupo Municipal de Teatro de Ribeira clausurará a mostra coa súa última obra. E diremos que esta mostra vai a rematarse pois co broche estrela, e o temos que decir así porque ao fin e ao cabo a nós o que máis nos enorgullece é ter un grupo de teatro municipal de xente que prácticamente podemos dicir que é profesional, que levan moitísimos anos traballando pois as órdenes primeiro de Chiqui Durán, agora de Óscar, e que desde logo teñen pois unha gran traxectoria no teatro municipal. Estamos a falar pois dese estreno que faremos o 18 de decembro, que será o peche, como decimos, da Mostra de Teatro, pero que o seu prezo vai a estar pois fora do que é o abono. Van a presentar pois unha obra que se chama De Tal Pau, da que pois máis adiante daremos pois moitísimos máis detalles cando chegue o momento, pero dende logo creo que é o mellor xeito de empezar casi a programación de Nadal e ademais de rematar pois esta programación tan importante para nós como é a Mostra de Teatro. Esta última función será gratuita, mentres que o resto das entradas terán un prezo de 4,95 euros máis gastos de xestión, puidendo tamén adquirir un bono de 35 euros que dá acceso a toda a mostra. Estarán á venda a partir do próximo mércores na Oficina de Atención Cidadá ou a través da taquilla.com.
O Concello de Lousame celebrará durante o vindeiro mes de setembro os actos de homenaxe a Prudencio Romo, que este ano cumpren a súa 18ª edición. Farao con 3 concertos gratuitos no Auditorio da Casa da Cultura os días 4, 11 e 18 a partir das 9 da noite. A primeira das actuacións previstas, a do día 4, correrá a cargo de Sul Ponticellas Quartet e a banda de música de Lousame. O día 11 subirá ao escenario o grupo A Misela de Noia e pechará este ciclo musical novamente o día 18 a banda de música de Lousame. A entrada ás 3 actuacións será de balde, aínda que é necesario facer reserva previa a través de Bando Ticket ou chamando a Casa da Cultura o teléfono 981 82 5780. A actividade está organizada polo Concello e a Asociación Cultural Prudencio Romo. A tortilla de pataca máis grande do mundo estará en Sanxenxo. O Concello levará a cabo este reto o vindeiro sábado 5 de setembro na Praza do Mar. Tras 2 edicións en Melide, o evento chega ao municipio con 2 matices engadidos. A metade da tortilla estará elaborada con cebola cultivada no Concello e realizaránse 2 volteos na tixola en lugar de un. Unha tixola que, por certo, terá máis de 6 metros de diámetro. De feito, estará dividida en 4 pezas para o seu transporte e soldarase sobre o terreo. En canto á elaboración, participarán 72 persoas, empregaránse 17.000 ovos, 1.700 kilos de patacas, 300 kilos de cebola, outros tantos de aceite e 30 kilos de sal. Para voltear a tixola será preciso un guindastre de 75 toneladas. Todo este proceso comezará ás 10:30 da mañá e, se todo vai ben, o reparto das 10.000 racións comezará ao redor das 2:30 da tarde por un prezo de 3 euros cada unha. A recadación destinarase a fins benéficos. Estamos moi contentos porque, porque lle damos un pouco máis de, digamos, de mensaxe sobre a cebola de Sanxenxo e ao mesmo tempo vai a ser un acto solidario tamén, porque as racións de tortilla, os cartos que se recauden, que el dirá despois o que cantas racións salen e que precio se cobra por elas, van a ser donados para asociacións e para como ben benéfico ao Banco de Alimentos. Nos empezaremos ás 10:30 máis ou menos cos preparativos, a sacar xa a pataca, porque van a estar todas as patacas nun camión refrigerado, que previamente se preparan 3 días antes, empezamos 3 días antes a preparar eso e o ovo. Hai que pasalas a unhas tinas, esas tinas collen as 40 personas que van a estar alrededor da sartén e van a ir botando na sartén. Despois outros 10, 12 personas con uns angazos destes da erva, pois estenden a pataca e van a estar revolvendo todo o rato. Ese proceso vai durar como desde as 10:30 hasta as 12:30, 1, empezaremos logo a botar o ovo, e calculamos que entre a 1:30 e 2 se lle faga o volteo. A Liga Euskolabel chega esta vindeira fin de semana a Barbanza coa disputa da 4ª bandeira Barbanza-Arousa. A proba terá lugar este sábado a partir das 6:15 da tarde no Cabo de Cruz. Un ano máis, a Liga ACT, a competición de remo máis importante a nivel nacional, chega ao Cabo da Cruz. E faino a pesar de que a traíña local, despois de tantos anos nesta competición, non participa tras o descenso da última edición. Nesta ocasión disputarase a 4ª bandeira Barbanza-Arousa. A cita será este vindeiro sábado a partir das 6:15 da tarde. Estábamos falando ahora mismo das condicións do mar e do tempo, sobre todo o vento, pois que vai a ser, pois creo que idóneas para unha regata de unhas características orientadas aos equipos máis potentes, porque en principio non vamos a ter vento nin oleaxe. E, bueno, é tipo tradicional, con 3 ciabogas e 4 longos, a distancia establecida en todas as regatas. A proba é posible grazas ao patrocinio da Mancomunidade Barbanza-Arousa, que ve nesta competición unha forma destacada de promocionarse como destino turístico, debido ao seu tirón especialmente na cornisa cantábrica. Para Barbanza-Arousa, esta competición é tamén unha magnífica oportunidade de promoción. Somos un destino cunha importante actividade marisqueira e pesqueira, cunha das grandes zonas de produción de mexillón do mundo, pero tamén somos un territorio de praias, paisaxes
natureza, gastronomía e patrimonio. Queremos que as persoas que nos visiten con motivo desta competición non só desfruten da regata, senón que teñan tamén a oportunidade de descubrir todo o que ofrece Barbanza Arousa. E queremos aproveitar especialmente esta cita para seguir dándonos a coñecer noutros territorios, como a cornisa cantábrica, que constitúe tamén un importante mercado emisor de visitantes para o noso destino. O vindeiro 30 de agosto celebrarase unha das citas máis consolidadas no calendario da pesca submarina. O Campeonato Virxe Peregrina celebra a súa 28ª edición e volve contar co apoio do Concello de Pontevedra. A proba arrancará ás 8 da mañá na Praia da Barrosa, en San Vicente. Pola súa banda, a pesaxe pública das capturas será na Praza da Verdura, en Pontevedra. Os organizadores agardan superar a trintena de participantes. E facemos a pexaxe pois pouco pública, intentamos abrir ao máximo número de xente posible para que, bueno, pois para que vexan o que fixeron os deportistas pois durante esas 4 horas debaixo da auga. Aí facemos pois eso, a pexaxe, facemos a entrega das capturas que sempre se fai a unha ONG que últimamente os últimos anos estamos yo dando o convento de San Francisco. E bueno, facemos a entrega de trofeos e sempre facemos un sorteo de regalos pois para todos os participantes e xente que está por ali pola Praza da Verdura. Pontevedra é deporte, colabora con todos os clubes, temos a inmensa sorte e orgullo de poder dicir que contamos con clubes que practican todos os deportes habidos e por haber. Nada, organizo a organización que por seguir o seu labor, porque claro, estas probas se organizan con clubes que son veciños, que no seu tempo libre lle dedican as súas aficións, pero que ao final redunda en toda a cidade. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. Quedan coa información do sector vitivinícola no programa Orixe e Calidade. Voltamos mañá. Sexan felices.